Boas noites. Nova pelexa entre persoas indixentes en Montero Ríos. Nesta ocasión, ao parecer un dos implicados na discusión agrediu a outro cun obxecto cortante. Os veciños xa se queixaron noutras ocasións deste tipo de situacións. Así o publica hoxe El Progreso. Nova pelexa entre un grupo de persoas indixentes na rúa Montero Ríos. A discusión rematou cun deles ferido despois de que outro lle clavara un obxecto punzante na coxa. Afortunadamente, o ferido non estaba grave e chegou polo seu propio pé á Praza Maior onde foi atendido. Mentres, o agresor fuxiu do lugar e foi localizado pola policía local que o levou ao Centro de Saúde de San Roque para que lle curasen unha ferida que tiña nunha man e que posiblemente se produciu durante a agresión. Despois foi posto a disposición da Policía Nacional. O incidente produciuse onte ás 10:30 da mañá e foi un cidadán quen alertou da pelexa. Pouco despois producíase un importante desplegue policial nas inmediacións. A agresión foi nun punto no que se reúnen habitualmente persoas indixentes e onde soen beber alcohol. De feito, isto xa motivou varias queixas veciñais. Incluso algunhas comunidades de veciños da zona enviaron escritos ao Concello de Lugo para protestar por esta situación. A Audiencia Provincial dá 2 meses para levantar o segredo de sumario da operación Pokémon no relativo ao alcalde de Lugo, José López Orozco. Hoxe Luís Álvarez explicou a satisfacción do goberno local por esta noticia. Absoluta satisfacción, en primeiro lugar, do señor alcalde e, en segundo lugar, do equipo de goberno, porque supón, en primeiro lugar, que por parte da Audiencia Provincial se estima a petición reiterada dos abogados do señor Orozco e, en segundo lugar, porque vai a permitir que, de unha vez por todas, o señor Orozco e todos coñezamos cales son as acusacións que se lle fixeron por parte de algunhas persoas, porque ata este momento, bueno, ata este momento non, ata que se produza ese levantamento de sumario, non sabe, nin sabemos que foi o que se dixo do señor Orozco en sede xudicial. O que sí podo decir, e é un xuicio de valor, é que fomos asistindo ao longo dos meses pasados a distintos momentos de presión con respecto a declaracións que algún foi facendo no xulgado con respecto ao señor Orozco. A estas alturas penso que prácticamente ninguén lles dá credibilidade ningunha a esas declaracións. Sufrín o tránsito pegado ao señor Orozco entre o ferial e este edificio onde estamos e é realmente unha penuria, porque a xente o quere. A xente párase a falar con el. E digo que o sufrín porque non sei se tardaríamos casi hora e media en chegar desde o Parque Rosalía de Castro hasta a Praza Maior. E iso, de verdade, quere dicir que a xente non cree todas esas declaracións que parece ser que algún foi facendo e que ora, dentro de 2 meses, vamos a coñecer o completo. 2 excargos do Partido Popular prestaron hoxe declaración nos xulgados como imputados por carreteo de votos nas eleccións autonómicas de 2012. En total declararon 4 persoas, entre elas a exedil do Partido Popular no Concello de Lugo, Teresa Taboada, e o expresidente provincial do partido, José Luís Iravedra. O xulgado chamounos a declarar por trasladar a varios anciáns dun asilo cercano a unha mesa electoral para depositar o seu voto, a pesar de que esas persoas carecían da capacidade para comprender e decidir o sentido do seu voto. Estas actuacións veñen precedidas dunha denuncia formulada por a Alternativa Galega de Esquerda. Hoxe, preguntado por este tema, o voceiro do goberno local, Luís Álvarez, dixo que lle parece ben que a xustiza investigue isto e cualificouno de espectáculo triste dende un punto de vista humano. Pareceme ben que a xustiza investigue ese tipo de prácticas. O que me fago a pregunta é cantos desos votos foron para o señor Feijóo no seu momento e tamén para o señor Castiñeira, porque os feitos que se están investigando hoxe
hoxe non quero dicir esa toma de declaración, non son nada novo. Non son nada novo. E lle podo decir porque a min personalmente tocoume ver esas situacións varias veces que, con independencia do que acabe dictaminando a xusticia, é un espectáculo ben triste. Humanamente, ben triste. Insisto, as valoracións xudiciais farás a xusticia, tomará a determinación que considere pertinente e axustada a dereito. Pero a valoración que eu fago, desde o punto de vista humano, de persoas, é un espectáculo triste. É un espectáculo triste, de verdade, e deplorable ver o estado no que algunha das persoas que iban en silla de rodas a votar o facían. Auxiliar de enfermería contaxiada de ébola xa se levanta, toma líquidos e está moi animada, segundo a información que lle facilitaron a nai dende o Hospital Carlos III. Segundo unha curmada enferma, de momento todo vai ben porque chegar ata aquí é un triunfo e supostamente xa pasou os días máis críticos. Aínda así lembrou que a situación sigue sendo grave e que non se pode cantar victoria porque é unha enfermidade imprevisible e podería haber unha recaída. ...45 persoas de entre 18 e 35 anos tituladas en formación profesional poderán participar en estadías formativas no estranxeiro coa maior parte dos gastos cubertos grazas ao proxecto Lucus Mundi. É un programa do Concello de Lugo financiado con fondos europeos. A execución do chamado proxecto Lucus Mundi, este proxecto vai a permitir que 45 persoas de entre 18 e 35 anos titulados en formación profesional de grau medio poidan realizar estadías formativas no estranxeiro e, ademais, este programa conta con unha importantísima subvención de fondos educativos europeos de preto de 300.000 euros e supón o 100% do custo desta acción. E, polo tanto, o Concello de Lugo non vai a poñer ningunha cantidade de diñeiro dos seus propios presupostos, pero sí que vai a permitir, gracias a esta acción da Concellería, neste caso de Educación, insisto, permitir esta formación. Saben vostedes, a estas alturas, ninguén cuestiona a importancia da mobilidade transnacional dos estudiantes da Unión Europea, o intercambio de experiencias educativas e de coñecer outros ámbitos produtivos, e, insisto, é o que vai a permitir este proxecto que se denomina Lucus Mundi e que é exclusivo do Concello de Lugo. Insisto, 45 persoas van a ir con unhas subvencións moi importantes que prácticamente lles van a permitir que as súas estancias formativas no estranxeiro non lle supoñan ningún desembolso, porque a maior parte dos gastos, tanto de manutención como de aloxamento, van a estar cubertos por este programa. Facemos unha pequena pausa, pero voltamos nuns minutos con toda a información deportiva. Deixámonos agora coa exposición sobre o pobo xitano en Lugo, que se pode ver no Museo Provincial. Boas noites. Hush, little baby.
xente que quero, recoméndolles Galicia. Praias hai moitas, pero como estas... Porque para ver grandes paisaxes non fai falta facer longas viaxes. Polo marisco e polas patacas e o pan que aquí saben a marisco. Se che gusta o verde, onde mellor? As túas vacacións polo bo camiño. Galicia, o bo camiño. €3.000 de multa e a prohibición de participar na Copa do Rei durante a temporada 2015-2016. Ese é o castigo que lle puxo hoxe o Comité Nacional de Fútbol Sala, o AFCAR, despois da renuncia do equipo lucense a xogar onte contra o Las Cuevecitas. O Comité Nacional de Fútbol Sala decidiu sancionar o AFCAR Lugo cunha multa económica de €3.000, o máximo segundo código disciplinario, e a prohibición de participar na vindeira edición da Copa do Rei, ademais de dar o encontro por gañado Las Cuevecitas por un marcador de 6-0. Segundo o Comité Nacional de Fútbol Sala, a decisión do conxunto lucense tipifícase como moi grave. Segundo o escrito remitido polo propio comité, acordaron considerar o Prone Lugo AD autor dunha infracción moi grave tipificada no artigo 77-4 do Código Disciplinario e, en consecuencia, dar por vencedor da eliminatoria de 16avos de final do Campeonato de España da Copa do Rei de Fútbol Sala o Club Las Cuevecitas polo resultado de 6-0, establecéndose así mesmo que o club infractor non poderá participar neste campeonato durante a temporada 2015-2016, impoñéndolles ademais a sanción económica de €3.000, segundo se establece no artigo 77-4C do Código Disciplinario en relación cos artigos 12.3 e 133.6 do mesmo corpo normativo. Unha sanción sobre a que onte xa se pronunciaron dende a directiva do AFCAR Lugo. Ovidio Pérez aseguraba que só podían agardar pola resolución e que en caso de ser negativa para o seu club apelarían na medida do posible. Está o comité de competición que dirá, abrirá un expediente e tomará unha decisión, depurará as responsabilidades de cada quen en isto. A nosotros gustaríanos, en fin, porque claro, é que sempre o mismo, nosotros estamos comprometidos nesto, comprometidos con este deporte, e eu non veño aquí dende logo bueno, pediría que foran xustos, nada máis, que señan xustos. É dicir, pero que señan xustos tendo en conta todos os elementos que hai que ter en conta. É dicir, porque claro, moitas veces, pois, bueno, o máis fácil é apuntar o que pasa e a ver se o derribamos, non? É dicir, eu creo que, bueno, non pasa nada, nós vamos a seguir o noso traballo e a tratar de facer as cousas, mellorar, facer as cousas mellor. Bueno, o que vamos a facer? Non temos moito máis marxe. Esperaremos a que nos digan. Saberemos e recurriremos na medida do posible. Unha medida que confirmou o propio Ovidio Pérez esta mesma tarde e que cualificou a sanción de inxusta e excesiva. Dentro duns momentos, o Club Deportivo Lugo xoga ante o Betis a terceira eliminatoria da Copa do Rei. É un encontro importante para os de Setién. Se gañan, poderían enfrontarse a un rival de primeira división na seguinte eliminatoria. En menos de 15 minutos comeza o encontro entre o Real Betis e o Club Deportivo Lugo, un partido entre dous conxuntos chamados a loitar por obxectivos moi diferentes, pero que teñen traxectorias parellas nesta campaña. Ambos mídense a partido único na terceira eliminatoria da Copa do Rei, un duelo no que gañar terá un significado moi diferente en función do equipo que supere esta quenda. De gañar, os roxibrancos confirmarán o seu bo momento de forma, ademais de ser un premio para un plantel que na seguinte eliminatoria podería xogar contra un equipo de primeira división. Por contra, gañar o equipo de Setién é prácticamente unha obriga para o Betis.
O equipo andaluz estaba chamado a loitar por grandes cotas esta campaña, pero tras un comezo de temporada irregular para as expectativas xeradas, a Copa pode ser un balón de oxígeno para Julio Velázquez, moi discutido nas últimas semanas en Heliópolis. Despois de gañar a Burgos e o Oviedo, dous dos equipos máis fortes da LEF Ouro, o Breogán quere facer o propio este sábado ante o Huesca e así poder seguir no máis alto da clasificación. Despois dun gran inicio de temporada no que o Ribeira Sacra Breogán foi quen de superar a dous dos conxuntos máis fortes da Liga, como son Burgos e Oviedo, o equipo celeste xa prepara o partido deste sábado ante o Peñas Huesca. Neste duelo mídense dúas dinámicas completamente opostas, xa que se o Breogán gañou os dous primeiros encontros, o equipo aragonés rematou con derrota os seus primeiros enfrontamentos. O comezo de temporada de ambos conxuntos non pode despistar os lucenses, mais se temos en conta o guión da temporada pasada. Por aquel entón, os de Lisardo Gómez tamén sumaban dúas vitorias tras as dúas primeiras xornadas de Liga, pero na terceira, no Pazo ante o Básquet Coruña, perderon contra pronóstico, polo que o adestrador ten a lección ben aprendida e tenta concienciar os seus xogadores para que non se repita a mesma historia. Isto foi todo por hoxe e agora deixámonos coa entrevista que hoxe comeza unha nova temporada. Nesta primeira edición contamos como convidado con Luís Lamas, presidente de Sogama, con quen falaremos da suba do canon e doutros temas relacionados coa xestión dos residuos. Que teñan moi boa noite, vémonos mañá. A xente que quero, recoméndolles Galicia. Praias hai moitas, pero como estas... Porque para ver grandes paisaxes non fai falta facer longas viaxes. Polo marisco. E polas patacas e o pan que aquí saben a marisco. Se che gusta o verde, onde mellor? As túas vacacións polo bo camiño. Galicia, o bo camiño.